un pequeno repasín a todos esos temas que ao longo dos traballos que temos publicado pois foron saindo a luz. E falando de traballos publicados, temos que decirvos que para todos os que quirades renovar os vosos discos de treixadura ou cecais de carabú, etc., temos aquí unha tenda, unha tenda de color branco, onde está a nosa vendedora de merchandising oficial, que é Esther, e que é toda unha experta en treixadura co cal os vai a poder informar e orientar un poquinho en que traballos están todos os temas que están soando aquí esta noite. Así que se sabe, se queredes renovar discos, se sois demasiado gastados, se queredes mercar ou avasallar algo, pois aí está Esther e toda a súa cargamento de traballos de treixadura a vosa disposición. Todavía non está Camiño Longo estará a partir do 21 de maio, pero se queda menos para poder pero na mano. E o tema que ven a continuación, bueno, pois é un tema emblemático do grupo. Solamente queremos decirvos que se algún dos que estades desta plaza esta noite lembrades a primeira vez que se tocou este tema, os primeiros concertos nos que apareceu este tema, pois queremos decirvos que, bueno, que xa vamos dando novidade, porque xa fai moito. O que sí que queremos é anunciarnos que nos a incidenciar aprendendo a praza. Así que, por favor, non deixedes que se apague. Vamos, baile!